Este San Valentín en Arosa Casa é unha homenaxe a Elisa e Marcela. O establecemento decorou o seu escaparate cunha escena de amor homosexual coa que visibilizar a diversidade afectiva. A historia non é para menos. Estas dúas mulleres conseguiron casar un século antes de que o matrimonio entre persoas do mesmo sexo fose legal en España. Creo que é un claro referente de un amor que contra vento e marea pues intentou loitar contra todo. Ainda que, ainda que tuveran así seus tráxicos e seus historias, pero bueno, polo menos intentaron conseguir a felicidade. É un referente. A boda oficiouse nunha igrexa da Coruña en 1901, iso sí, con Elisa facéndose pasar por home. A ledicia da parella durou máis ben pouco. Ao seren descubertas foron perseguidas polas institucións. Acabaron exiliándose primeiro a Portugal e despois a Argentina. Carmen explica que coa súa pequena homenaxe pretenden tamén reivindicar os dereitos da muller. As mulleres temos uns dereitos e parece que se nos está olvidando últimamente e non queremos que os suceda eso. Entón, por eso fixemos este escaparate en honor pois ás primeiras mulleres que decidiron en Galicia dar un paso adiante e pedir un pouco os seus dereitos, ainda que o pasaron moi mal. A tenda costuma decorar o seu escaparate en función da época do ano. Son eles mesmos os que pensan e deseñan as súas propias creacións. Las figuras de Marcela y Elisa, esas las hacemos nosotros, las pintamos, las cortamos, las figuras todo lo que hay aquí lo hacemos nosotros. Nos gusta hacer cosas nuevas y un poco lo que se nos ocurra en la cabeza. Tanto, no sé si ya lo teníamos programado del año pasado, lo que pasa es que el año pasado nos decantamos un poco por Drácula y por Mina, de Bram Stoker. Hace 3 años hicimos lo de los viejos de App. O escaparate do San Valentín está a xerar moitos seareiros, gusta tanto a viandantes como clientes. Pues la verdad que, fantástica, la gente en el escaparate para sin, madre mía, mucha gente de una edad que no sabía la historia, le pusimos la historia escrita ahí un folio grande para que la gente sepa la historia de ellas, y la gente mayor, la verdad que viene adentro y dice que le sorprende, que mucha gente que no sabía la historia de Marcela y Elisa. O éxito é tal que ata o colectivo feminista Vilagarcián, o soño de Lilith, se interesou xa por estas particulares Elisa e Marcela.